circuito do Parque do Mediodía da cidade de Valladolid acolleu a disputa dos Campeonatos de España de ciclocross do ano 2009. Dende o venres 16 e ata o domingo 18, 13 títulos nacionais puxéronse en xogo. A selección galega fixo unha moi boa actuación. Yo creo que es un circuito bastante vistoso, la gente está disfrutando con él y bueno, la verdad es que también se hace duro, pero tenemos suerte también porque es un terreno que no acumula mucho barro y por lo tanto dentro de la dureza yo creo que es bastante más llevadero que si hubiese estado muy embarrado, ¿no? Pero yo creo que es un circuito bonito y sobre todo hemos tenido mucha suerte con el tiempo, que la verdad es que es un tiempo espectacular el que nos está haciendo. Na tarde do venres, Galicia acadou a segunda praza na proba de relevos por equipo, sendo superada por 21 segundos pola selección asturiana. Na mañá do sábado, na proba de Masters 40, 50 e 60, o galego Manuel González Ojea, do Spol Caixa Nova, acadou o título nacional dos Master 50. E despois desa carreira iniciouse a proba feminina. Acabamos de ollar a Rocío Gamonal, en teoría a grande favorita. Nesta proba, a pontareán Isabel Castro fixo unha destacada actuación e a coruñesa Rocío Loureda acadou a medalla de bronce na categoría júnior. Desde o principio hallamos como Marga Fullana, unha especialista da bicicleta de montaña, e a asturiana Rocío Gamonal atópanse xa nas primeiras posicións. Por detrás, a pontareana Isabel Castro, neste momento no cuarto lugar, sendo superada tamén pola leonesa Rosa Bravo. Aí están nas dúas primeiras posicións Rocío Gamonal, acompañada de Marga Fullana. A balear e a asturiana iríanse en solitario desde o principio ata o remate desta proba feminina. Isabel Castro, a pontareana, dando unha lección de sufrimento no circuito da urbanización Parque Sol, Parque do Mediodía. De novo, as dúas ciclistas cabeza de carreira que manterían a emoción ata a última pedalada. Aí están Fullana e Rocío Gamonal. E vexan que sprint para dilucidar a medalla de ouro no Campeonato de España, onde Gamonal sobrepasa por media roda a corredora balear. Aí está a imaxe da foto finish coa victoria de Rocío Gamonal por diante de Marga Fullana. A pontareana Isabel Castro foi quinta. E na proba júnior, que se correu a vez cas elite, a galega Rocío Loureda acadou a terceira posición e a medalla de bronce. Bueno, pois moi contenta porque saín a tope, saín primeira, bueno, fun aí xa metendo ritmo, pero ao final acabaronme pasando as dúas que ao final fixeron segunda e terceira. Bueno, anda así moi contenta porque non o preparara moito, ciclocross, só correra 3 carreiras ou así, animaronme a vir os campeonatos e, bueno, así fixen e moi contenta porque non tiña tampouco obxectivos. Imaxe do podio feminino, na terceira posición Rocío Loureda nesa categoría júnior. Acabamos de ollar tamén o podium de Master 50 con Manuel González Ojea e a chegada da proba de Master 30, onde o ciclista de Mos, David Rodríguez, acadou a terceira posición, sendo superado polo catalán Arnau Rota e o asturiano Marco Antonio Prieto. Esta é a chegada da proba de senior, onde o coruñés Luciano Carretero acadou a medalla de prata. O ciclista do Cambre, Friso Noble, foi superado polo valenciano Óscar Perales. E a emoción nos preparativos da proba de Sub-23 que pechaba o programa dos Campeonatos de España de ciclocross na actividade marcada para o sábado día 17. Acabamos de ollar a Mauro González, o corredor salvaterrán, era a gran esperanza do ciclismo galego para esta proba. A saída, 72 corredores, comenzando a rodar nos 2 km 800 metros de percorrido polo Parque do Mediodía na urbanización de Parque Sol. Desde o principio, o catalán David Lozano imponse na primeira posición. O galego Mauro González é o único que é quen de aguantar a roda do ciclista catalán. Nas dúas primeiras voltas, Mauro González é quen de aguantar a roda do corredor catalán David Lozano. Ben animado pola afección galega, González vai aguantando ata que este arreón que acabamos de ollar de David Lozano propicia co catalán distancias xa en solitario cara a primeira posición. Comeza o sufrimento para Mauro González, que ve como o asturiano Daniel Ania estaba a seguir moi de preto. Este é o momento en que o asturiano ten xa referencia visual sobre Mauro González e vai ser quen de alcanzalo. Por adiante, David Lozano segue coa súa exhibición na primeira posición nesta proba de Sub-23. O catalán estaba camiño de acadar o seu terceiro campeonato de España nesta categoría.
con técnica trazando as curvas, amosando a súa experiencia no BTT. Lozano na primeira posición. Ania xa está con Mauro González, o asturiano e o galego son segundo e terceiro na persecución dun catalán que cada vez vai máis distanciado. Esta é a entrada en meta de David Lozano, terceira vez que se proclama campeón de España de ciclocross categoría sub-23. O asturiano Ania ocupa a segunda posición, cunha distancia de 15 segundos sobre Mauro González, o salvaterrán que é terceiro e que malia todo é aupado polos siareiros vidos desde Galicia a estes circuitos dos campeonatos de España. Vemos agora a ceremonia de entrega de premios, os siareiros galegos totalmente volcados con Mauro González, que acada por terceira vez unha medalla de bronce nesta categoría sub-23. Aí está o podio, David Lozano, gañador, o asturiano Daniel Ania, subcampeón, e Mauro González, terceiro. Sí, de 4 posibles fixen 3 bronces, pero bueno, eu creo que hoxe pode para sentirse contento, porque a verdade é que, bueno, pois fixen o que puiden para todas as miñas cartas que tiña, pois para gañar. Intentando de corazón de salida, non se puido, o catalán David Lozano iba moi forte de salida, intenté aguantar a roda e despois, bueno, a verdad que viñe un pouco abaixo e intentar, bueno, pois dosificar ese esforzo e chegar ao final. Despois viu por detrás o asturiano, que tamén viña fortísimo e non fui capaz de seguir o ritmo. Aí está o galego, o catalán de orixen galego, Xosé Antón Hermida, o ourensán, coa afección galega vida a estes campeonatos de España. Hermida fora campeón de España no 2007 e 2008 e pelexaba pola súa terceira victoria na categoría Elite. Pero antes desta proba, aínda correron os cadetes e os juniors. Na mañá do domingo, puxéronse en xogo os 3 últimos títulos. O domingo amaneceu distinto na capital vallisoletana. Chovía na cidade do Pisuerga, unha lixeira chuvia que semellaba mesmo que estábamos en Galicia. Aí están os asistentes da selección galega poñendo a punto as máquinas dos nosos corredores antes da disputa das 3 probas da matinal do domingo, a carreira de cadetes, a de juniors e a de elites. Esta é a saída dos máis novos, os cadetes. Neles, un galego, o macedán Pablo Rodríguez, era quen tiña máis esperanzas depositadas en acadar unha medalla. A rápida saída dos 82 corredores da categoría cadete que disputaron o campeonato nesta categoría. Desde o principio, vascos e valencianos ocupan as primeiras posicións. Aí vemos precisamente a Jonathan Lastra, corredor da selección vasca, que sería o dominador desta prova. O galego Pablo Rodríguez vai pouco a pouco, despois dunha mala saída, recuperando posicións, e mesmo vai chegar na segunda volta das 4 que disputaron o circuito a alcanzar o primeiro lugar. Xa con Pablo Rodríguez de novo alcanzado pola cabeza de carreira e un valenciano, Marcos Altur, o que ocupa a primeira posición, seguido por Jonathan Lastra e Pablo Rodríguez, que está sendo alcanzado polo asturiano Gonzalo Andrés. A chegada recta de meta e ollo a caída do corredor valenciano, que ocupa a primeira posición. Marcos Altur é superado, grazas a esta circunstancia, polo vasco Jonathan Lastra. Lastra, novo campeón de España cadete. Marcos Altur, un tremendo disgusto, ocupa a segunda posición, e o galego Pablo Rodríguez vai acadar a medalla de bronce na súa primeira presenza nuns campeonatos de España de ciclocross na categoría máis nova, os cadetes. Deja despacio. A ver. Mala suerte, macho.